que é cordismo. Ti que crees que é este tema? Cordismo. Sóame a cordas. Que sabenme guitarras porque son músico, pero... Pode ser que é cando unha persoa finxe como que está cuerda ou algo así. Es que non sei moi ben o significado. Sacando un pouco do que diste, que unha persona que ten problemas, pero finxe que non os ten, que está moi ben. Non sei que palabra é. Pero que che soa cando les a palabra cordismo? A nada. Coordinación podería ser, soame a coordinación tamén, pois estar como... Coordinar con unha persoa. Claro, coordinar con alguén que os complementedes, quizáis. Podería ser, non sei. Sei algo de cordas. Eu a verdade é que non teño nin idea, pero creo que é algo de empatizar con outras persoas. Non, espera, cordas? Espera, pode tamén ser ser alguén cordial. Pode ser... Cordismo? Pois non teño nin idea. Es que non se te vai a cabeza, eu que sei. Non estar tolo. Cordismo. Ah, pois pode ser, Sí. Claro, estar cordo, estar, pois, ser razoable. Boa, me tienen que dar un premio. O cordismo é un termo quizáis pouco coñecido por parte da sociedade xeral. Este termo, a pesar de xa ser ter moitos anos, un termo antigo, que foi definido por unha autora que se chama Judy Chamberlain aló polo ano 1975, este termo trata de darlle resposta a esa discriminación que sofren as persoas con un diagnóstico psiquiátrico. Judy Chamberlain, esta autora, pensaba que o sistema psiquiátrico debía favorecer un acompañamento máis amigable e ela tamén apostaba ou abogaba porque o termo de loucura fose conceptualizado en positivo, visto en positivo. En contra desa concepción que chega a ter a sociedade, que discrimina as persoas psiquiatrizadas ou con un diagnóstico, e que as considera incapaces ou mesmo as chega a considerar como persoas violentas cando non é así. Finalmente, podemos pensar nas persoas que sofren cordismo como persoas que son funambulistas e que tratan de pasar ou ir por enriba desa corda que é a sociedade, pero que é endeble, que é unha corda pouco segura, polo tanto a sociedade non as arroupa ou non lles dá verdadeiramente ese trato equitativo e non promove a xustiza social para as persoas que sofren cordismo.